O goberno central destitúe a Paz Esteban o fronte do CNI e nome a Esperanza Casteleiro nova directora. Dase así o primeiro paso para fechar a crise do espionaxe a móviles de altos cargos políticos. Oxe, saímos á rúa para coñecer a opinión dos veciños sobre este tema. Hai varias semanas que saltou o escándalo de espionaxe do caso Pegasus, o que xerou unha crise interna no goberno de coalición e cos socios de investidura. Varios dos líderes políticos espiados son independentistas, aínda que tamén foron vixiados o presidente do goberno, a ministra de Defensa e o ministro do Interior. Para intentar calmar as augas, hoxe deu o seu primeiro paso á destitución da directora do Centro Nacional de Inteligencia, Paz Esteban. Na rúa, as opinións sobre o espionaxe están divididas. Me parece que esto viene ya de, de muchísimo tiempo... ...porque esto del de espionaje del CNI y tal... ...no es una cosa que se haya inventado antes... ...esas son las verdaderas cloacas de, que tenemos aquí... ...y siempre pues, espían a... O sea, está, todo, ...está en todas las instituciones... ...y sin ningún tipo de duda es una cosa... ...que habría que acabar totalmente con este tipo de cosas... ...mayor claridad en todo. Tenemos que espiar, <laughs> lo hago... ...¿qué vamos a hacer?... e logo van a facer o que queiran e eh, estar libres de todo. Non. Eh, Parecemo moi ben. Parecemo moi ben, pouco o estado ten que ten que controlar un, un ten que controlar un, un pouco tamén eles escondan o que poden cando poden. E, entón, entonces pues, parece moi ben que incluso o estado ten que ter unha forma de aunque sea clandestina, de espionan. Toda a vida pasou, e pasa na, pasou en todos os sistemas democráticos, e, e dita e todo. Alguns veciños consideran que non é algo que se deba facer de forma generalizada, e algún sinala que non se debería facer baixo ningún concepto. Mentre se estén mandando, e non en casos privados, pero se están mandando, teñen que ser espiados para que non malgasten. Claro, claro. En algún caso puntual, claro, no, no tampoco espiar a todo el mundo. No espiar a todo el mundo, pero, pero sí que en el caso de independentismo, pues yo, eh, que son de izquierdas, considero que caso fue un golpe de Estado. Entonces, eh, pues tiene que haber alguna forma de, de, de saber lo que está pasando o que se coce dentro de un país. Yo no lo veo justificado en ninguno de los momentos, porque estamos en una democracia y no creo que, que este tipo de espionaje eh, sirvan para algo. Totalmente vulneran el derecho. de toda a persona a su libertad, la coibe totalmente. A nova directora do CNI pasa a ser Esperanza Casteleiro, que a toda agora era secretaria de Defensa. Ainda que non foron os únicos cambios que se deron hoxe tras o Consello de Ministros, movimentos que tamén despertaron opinións dispares na rúa. No creo que debería existir el CNI. Deberían hacerlo de otro tipo, con otro tipo de medios, o pero que no fuera algo tan hermético ni nada. Veo bien que se dé parte a todas las instituciones políticas y tal porque me parece realmente es algo que está totalmente fuera de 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 lo que debería ser una verdadera democracia. Eu vexo fatal. A ver xa me dirás, o sea, non me gustas ti, veña, pasa para fora. No, no, este mundo acabouse. Eu vou a disfrutar o que me quede de vida e eh, os que veñan atrás carrean. Entendes, pero están facendo todo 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 mal bueno, ao final van tapar todo, porque ao final vais tapar todo, porque o Estado é o Estado. E, ainda que se equivoque, tamén nos equivocamos, eu, eh? e, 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 aunque se equivocara, pois se, se tratou de, de facer un servicio ao país, está ben feito.